Unha semana despois do previsto, debido ao seu aprazamento polo mal tempo, o Concello da Pobra do Caramiñal puxo fin esta pasada fin de semana ás xornadas de homenaxe a Valle Inclán, que este ano ademais cumprían o seu 25 aniversario. As xornadas crearon un oco, unha agenda específica, unha agenda creada e centrada sobre todo en actividades valleinclanianas, e iso que permitiu para o pobo que toda a ciudadanía participase. Non é importante quen organiza, é importante quen patrocina ou quen financia para poder levar a cabo as ideas, pero sobre todo é importante porque as actividades teñen unha recepción. O principal receptor dunha actividade sodes vos, sodes a ciudadanía e o pobo. A praza do Cantón da Leña volveu a ser o escenario da tradicional ofrenda cívica, carón da escultura ao escritor, baixo os acordes do himno galego. Un acto que contou coa asistencia, ademais das autoridades locais e a veciñanza en xeral, co director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo. Unha figura fundamental na literatura universal, na literatura española, na literatura universal, e que temos a sorte, a enorme sorte, de que nacese en Vilanova de Arousa e que tivese a Pobra do Caramiñal como patria adoptiva, como localidade adoptiva, como ben acabo de comentar agora o director do museo. E temos tamén a enorme sorte de poder contar con equipamentos culturais en Vilanova e aquí, nesta Torre de Bermúdez, na Pobra do Caramiñal, que están de maneira permanente lembrando a súa figura, a súa obra e a relevancia que ten unha persoa e un escritor deste calibre para servir de elemento recordatorio do que é parte da nosa historia cultural. Aproveitouse o acto para proceder tamén á inauguración dunha exposición na sala de iconografía do Museo Valle Inclán, baixo o título Locus Amoenus. Componse de obxetos persoais do escritor da colección do seu neto, Xaquín del Valle Inclán Alsina. Entre outras curiosidades, está integrada por contidos orixinais únicos, como é o caso dun buró, varios bastóns, tarxetas, uns botíns e ata un chapeu, entre outros obxetos.